Entón, facemos unha cousa. Escoitamos o que fixo comezar todo isto, que son o que lanzou Boyan Costova, e despois deso escoitamos a resposta de Hugo. Infelice, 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 infelici, infelici, infelice. Vos facedes vos chamar rapeiros, a verdade é que sona mellor que vos un peido. Andades con medias tintas insultando en Twitter, pero logo en persona non nos pides nunca o pique. Eso é rap, moita conciencia, clase social, pero pagades bots de Rusia que mo viñeron con tal. Xogando fácil, aspirantes a Che Guevara, porque sabedes que en Galicia hai un circuito que vos ampara. O odio come vos por dentro, porque sodes un intento de facer o que facemos nós. Un experimento mal feito dunha rama do rap que está prácticamente en extinción. Proclamades en público que non mantedes en privado, porque logo Instagram chegan mensaxes por privado. Podemos publicalo, vos xa o tedes comprobado, pero hai que ser elegante, non pegarlle aos retrasados. Vides darnos de hostias, logo dadesnos un bico. A verdade é que non hai quen vos entenda. En vez de Ves? comprobado, pero hai Isto xa é unha cousa que claro, é que xa provoca que o de Boyanga quede máis para atrás, sabes? O sea, xa non é só que sexan peores ou mellores as barras, sabes? O que a como lanzan todo, pero claro, xa mo publicas así e xa costa un pouquiño máis. Pero bueno, vamos a escoitar o final. que ser elegante, non pegarlle aos retrasados. Vides darnos de hostias, logo dadesnos un bico. A verdade é que non hai quen vos entenda. En vez de irlle a pedir esos bicos a todas as vosas groupies, perdón, as vosas guerrilleiras, porque ese estilo de puta merda xa fede. Cada vez que escoito algo vos o penso como alguén vos segue. Cambiaría vos o nome, por min a partir de agora sodes o gangoso e o que canta reggae. Decides que vos desfacedes porque hai que avanzar, porque ides traballar nun proxecto personal, pero a verdade é diferente, o sabe toda a xente. A verdade é porque o grupo vos vai fatal, e ides co pureta da farlopa ainda por riba. Retírate xa e deixa de rayarme a vida, porque o certo é que entro en cólera no próximo concerto. Que alguén me fale de Alexandre Bóveda, a próxima vez que alguén me diga que eu non reivindico. Nos facemos máis por este país que todo o vosso equipo, así que chapade o pico, porque vos sodes da rúa, pero eu en el habito. Infelice, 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 infelice. Comprobado, pero A ver, a min como tema, como persona que son eu, ignorante e cortiña de mente, a min como tema mólame. A mí como tema mólame. Eu desexaría que isto estivese ben feito. Gracias, Beretiño, por quedarte na sombra. Un beico moi grande, tío. Eu desexaría que isto estivese publicado en condicións para poder escoitar. A verdade, eu desexaría que isto estivese en condicións para poder escoitar e disfrutalo. A min gustoume. No seu momento xa o comentamos aquí, creo que teñen cousas interesantes, a verdade, como primeiro movimento estivo moi guai, como primeiro movimento estivo moi interesante, creo que, bueno, deixa cousas moi ben, e xa o que falamos daquela, é moi necesario isto, vale? O sea, falta que isto se faga aquí no país, que se fagan VIPs, que se lle dé a movimento e que se lle dé a vida a cultura urbana e ao rap con cosas como esta que máis alá de
crear bandos ou que a xente, algún se pasa un pouco cos comentarios, motiva e achega un pouco, bueno, o mundo do hip hop, o mundo do rap, a xente que igual estaba un pouco máis apartada, e creo que o interese que xenera vese nesto, xente. 3.500 visualizacións en 5 horas. A resposta de Hugo. Quere dicir que ainda que o salseo sempre vende. E neste caso está demostrado, queda claro que interesa e... Non crees que nunca tivo tanta repercusión nin se falou tanto do Hugo? Hostia, sería un pouco... A ver, claro. Aí seguramente Volk poida dicir moito máis. En Twitter seguro que non. Está claro, sí, como di Volk, en Twitter seguro que non. Tanto de Hugo como de Boyan, que agora mesmo estáse falando moito. Agora Hugo, é innegable unha cousa. Hugo non precisaba isto para ser coñecido ou para ser importante no mundo da música galega. Pero é unha cousa innegable, que como isto para Hugo, eu creo que quen diga o contrario non entende de que vai isto. Isto para Hugo como primeiro paso para relanzar a súa carreira en individual é un auténtico puntazo. É dicir, Hugo ven de Son da Rúa, aínda que Boyanca dixesen que estaban en decadencia, eu creo que Son da Rúa quedou claro que en decadencia non estaba, pero como agora dicir, vale, a xente que se fije en Hugo, aí está o foco. A xente xa se suscribe a súa canle, a xente o ten aí, e como, bueno, un primeiro paso é moi interesante. E a verdade é que, bueno, vamos a escoitar o tema. Vamos escoitando e vamos ir falando un poquinho sobre o que hai, porque o comezo xa é o comezo é moi duro, O comezo é moi duro. Eu xa digo, como spoiler, a miña opinión é que como spoiler é que é un cao absoluto. A intro coido que é Ortiga nunha entrevista. Eu diría que sí, ¿Con quién tendréis un beef? Con nadie. Pregúntanlle, con quen tendríais un beef? Con nadie. A ver, hai peña pois que non eres afín e punto. Pero andar aí con... Pero pa qué? O sea, eso é como un sálvame de luz. Hai peña coa que non eres afín, eso é como un sálvame de luz. E de repente, claro, sacan eles un beef a Son da Rúa. Pero bueno, a ver. A hemeroteca é jodida, xente. A hemeroteca é moi jodida. No, pero sí, en serio, os bifes, pa mí, son un perder. Gracias, Glendy. A hemeroteca é moi jodida, ao final. E, bueno, que pasa que, claro, para isto, de repente, Hugo comeza o tema con isto, e xa é como, pum, primeira na cara. A instrumental é moi... A instrumental do tema mórame moito, La lección do mestre a machete. Vides vacilar naquel bolo de pontacas. Saca de lo tema cando meu grupo remata. Despois de escoitarme vamos temblar as patas. Oxo raxo lomo e descomelo con patacas, putas ratas. A mí ninguén me fode, menos dous cachos flipaos que lamben os cus que poden. Non sodes quen de tirarlle bifo poder. É mellor ser un ninguén que un payaso do Land Rover. Joder, Hugo non sexa rencoroso. É que, bueno, non vou analizar moito as frases, porque se Volk ten aí unha cousiña para con frases, pero claro, estas cousiñas como a do Land Rover, vai a doer, vai a doer, e con factores, a verdad. Que como non te controles isto vai ser un destrozo. Fala de grupis o baboso, que me dixeron por aí que te pasas de cariñoso. Comentos que che gusten máis, lógicamente, que mola saber cales te molan como esta. No, sí, a ver, comentaré cousas, Penoso, facedes algo penoso. 5 meses jardado para soltar ese trozo. Esta sí, mira, en esta tanto digo unha cousa que digo outra. O sea, vos dicía que a mí me molaba. Que pasa? Que claro,
Eu non sei se levaban 5 meses con eso, cando o fixeron, supoño que saberán máis esta xente. Pero claro, a mí o que me jode é que ahora vos comparades isto de Hugo, o que fixeron eles, e claro, isto ten produción, isto ten máis traballo, en menos tempo ten traballo, ten máis traballo, que bueno, eu creo que Hugo xa, bueno, a ver, xa se barruntaba que isto podía pasar, xa se había faladoiros por aí atrás de que o de Boyanka iba a salir e igual Hugo xa tiña algo preparado, pode ser, pero en pouco tempo ten un mellor feito que eles. Anda pa xa que por meterte con oso vas cantar na TVG que te partiu un gangoso. A ver, esto tamén pode... Buah, é que daría... Esto daría un análisis ben guapo en YouTube, a verdad. Claro. Si nos creemos ou pensamos como certo a existencia un pouco dese de Boyanka como altavoz da Xunta, da TVG e demais, o feito de meterse con un grupo como Son da Rúa, daría puntos para poder actuar en programas da TVG. E contades ya Pili Pampín que por 4 duros máis cambiádela por Ramón. Esta é dura, Esta é durecha tamén. Guai, que esta é moi dura tamén, Esta é moi suaviña, pero deixa caer aí moi ben Hugo, Fin, amparados nos non che creo. Non nos patrocina a tele, a Xunta o Xacobeo, está feo. Quedou vos frouxos intento, rebento vos o 10%. Rima rapeiro con peido que portento, os nenos os quedaba o obradoiro. O da Xunta, o do patrocinio, esa daría para moito, falar para moito, Os tiña moito máis talento. E si faleiche non o nego, publica o que queiras chicho, tírame dun juego. Que somos chicos del maíz galegos, pero ti non erce tan gana por moito que teñas o seu ego. A montar grupos nin gente jana, nin así te cheja, sempre queres máis fama. Ten delito pa... Aquí ten razón, porque anda que non ten Ortiga. E tamén uns cuantos grupos. Entre unha cousa e outra, Pili Pampín, Grande Amore, con Chicho Boyanka, había outro máis por aí que está tamén parado. Vou verte neses programas, o che falta colabo colito da Panorama. Eu non compito pana, nin quero lea, pero nas augas do TEA van a fojar dúas preas en idea de como se rapea, penso golpea. O de cumbia, sí. Noquea, non creas, tontos como vos hai amoreas más. Non marean, nin bota merda na arcea. Ojalá que acarea, pero vais elevar unha chea. Menudo concerto que dá desarrea. Baixade e autotune o puto micro que creades cefalea. A ver, claro, aquí esta é como para os autotune e demais. A min mólame, pero esta era moi clara que Hugo iba a facer. Esta era moi clara que Hugo... Esta tiña que estar. A min, eu como agosto nos concertos de Boyanka, pois a min cefalea... bueno, espérate, claro. Si, o último concerto algo de cefalea... sí. Sí, pero porque recibí un golpe na boca. Pero, por el resto... Voltaré decir de iluminados que a peña non é tonta. Voltedes fliparvos porque hai a xente que vos escoita. Eso é verdade, que parece que en xeral, pero eso en xeral, que porque teñas xente que escoita a tua música xa era, oi, son un puto dios, e realmente o 99% da xente que fai música e fai directos é unha puta mierda de persona. Infravaloredes eses grupos que dende abaixo loitan. Voltedes cuspire para arriba que ao final ven vos de volta. Solta, para neno a cousa está resolta, pero vacilar vos reconforta. Corta, que entrades en cólera, porque o que facedes vos xa o facía Malandrómeda. Menuda nóveda. E lavades esa boca de cipaios antes de falar de bóveda. Que xa sei que non é trendy, co que vos drogades referentes Diego, Tristán e Melendi. Que... Por aquí sí que non paso. Eu a mí meterse con Melendi e con Diego Tristán, Hugo. Eso sí que no, Eso sí que no. Trojade referentes Diego, Tristán e Melendi. Kendi,
De son da rúa Lanjarán, eu non vou quedar calado se tiran a meus irmáns. A familia sinte orgullo. Pois mira, eu pensaba... Sí, a ver, o que pasa é que eu hai con cousas que non vou a falarlas. Eu, todo o que teña que ver con drogas e demais, o sea, eu aí sí que neso non me vou a referir. Bueno, aí non me vou a referir sobre eso. Pero eu pensaba que non iba... Eu sinceramente pensaba que Hugo non iba a respostar, ou polo menos, se respostaba, non ia ser tan rápido. A verdad, eu o falei, bueno, falamos aquí en directo cando saliu todo. Eu dicía, joder, eu creo que igual fai algo, pero no disco, cando salga ou cando faga algo e tal, e non me esperaba que fose a ser tan rápido e a esta maneira. Pero claro, ao final isto é como todo. Cando tocan a xente que queres... Do meu clan, a túa pregúntase: que fixemos normal con Cibrán? Que dirán? E para ser da miña quinta, porque fardas de fumar petas con máis de 30 pintas. Quen vos levaba quedou farto, xa non vos quere ao lado nin a quen lle dades cartos. Esta é durecha, Esta é durecha e aquí gustaríame saber moito máis. Aquí gustaría saber moito máis desta. Jódeme porque sei que se nos están perdendo moitas cousas, incluso dentro das frases que están publicadas, pérdesenos moitas cousas porque, non sei, de feito, joder, agora Boyanka acaba de firmar con Ernie, que eu sepa, vai todo guai, pero, bueno. Quen vos levaba quedou farto, xa non vos quere ao lado nin a quen lle dades cartos. Inventas películas ridículas, pero quen foi pegarche a mí non me... Inventas películas ridículas, pero quen foi pegarche? A mí non me soltes a... Solte la típica. Claro, é que esa é outra destas cousas, contar cousas que son verdade ou non, e eu podo vos asegurar que moitas veces non todo o que se conta de alguén é certo. Hai que ter moito cuidado con todo, en xeral, Tede moito cuidado co que se fala, porque hai xente que inventa moito e malmete. E nesto dos bifs, ao final, tamén soltanse cousas a veces e bueno, tamén veremos o que é certo e o que non. Chéjame creando, demostrando as hostias que che dou rimando, fanche máis dano que as físicas. E falar de camerinos e de gachis machirulo tamén é facer política. Petición e crítica. Entregade os micros, pedide perdón ás vítimas. Veña que vos fodan, facedes trap en galego, non inventache de la roda. Crense Dios, veña... Isto é verdad, ao final é unha cousa, pero en xeral, isto vai para Boyanka, isto vai para calquera grupo de rap que salga agora, isto vai para o que sexa. Ser os primeiros ou dos primeiros en facer algo na lingua galega de un tipo de música que xa se facía, non inventar nada. O sea, teñámoslo claro. Que agora salga X grupo a facer algo nun tipo de música que se leve facendo en Estados Unidos 10 anos, non é inventar nada. Simplemente estás facendo un tipo de música que xa existe noutra lingua. Non estás inventando nada, estás facendo algo por primeira vez, pero non eres o inventor. Eso hai que terlo claro, Broda, a ver quen se lembra de vos cando se remate a moda toda. E de bots pero ti flipas e nos tirache de sanos para gañar visitas. Agora que xa non son... Este é verdad. Fala dos bots rusos nas contras de Son da Rúa e é innegable que o de Boyanka hai algo de publicidade. O sea, eso está claro, que ao final te tiras un beef a alguén que está no momento como era Son da Rúa e buscas, non só buscas tirar o beef, buscas ti un beneficio personal. E se Boyanka negan eso, están faltando a verdad. Pero contar cousas falsas nalgo público non todo vale, quen pode acusarte de inxurias. Pero contar cousas falsas nalgo público, bueno, Farún, bueno, se eu che dixese se fan cousas. En algún momento se di explícitamente que para Boyanka, pero no... Que parte, Farún? Que parte?
En que parte? O sea, en todo o bif ou que parte? O soño americano foi a guerra vietnamita. Pom, oro, pom, pom. Sei que Sí, no, e o mismo co revés. E o mismo co revés. Se o de Boyanca o soltan e non se di especificamente que pasou da rúa, tira pa diante e xa está. E non pasaría nada. Al final, claro, cambia moito. Cambia moito. Quer dicir, está claro. Pero calquera das frases, o deixan aí e igual alguén di, vai por este, vai por outro, pero que tal, Pusquis, como estamos? Hola, acabo de chegar, podes poñer o tema de novo? Si, o poño agora ao terminar. De feito, o rematar, xente. Moi boas, Gus, que tal? Poño o tema outra vez completo, enteiro, para que escoitedes todos. Aproveito para facer unha cousa e despois vemos o que nos pasa a Volk. Que fan moito pola nosa nazón, pero vai ser que non. Eu non os vi nunca nunha manifestación, pero cren. Ves, a min isto, por exemplo, jódeme un pouco. O sea, a min esta jódeme porque... O sea, claro, aquí entramos en cousas que tampouco sei o 100%, pero solo dicir que alguén non fai algo porque non vai a unha manifestación tampouco é así. O sea, isto daría para moitos matices. Isto, nunha conversación en xeral de si é necesario ir a unha manifestación para demostrar que pasa algo polo país, eu creo que hai moitas formas de poder loitar polo país, máis alá de facer cancións reivindicativas, máis alá de ir a manifestacións, e máis alá de facer algo que se vexa absolutamente público. Eu, por exemplo, a verdade, eu a todos vos tampouco vos vi nunha manifestación aquí na Coruña, nin ao primeiro de vos. Bueno, vos saberedes. Crense que son os mellores rappers dunha nova xeración, pero creo que non, vai ser que non. Ten que vir o mestre para darvos la lección. Chao, isto está finiquitao, por tócalo carallo cando estaba retirado. Nunca estivemos amparados, pero quen trata ben o resto ten a xente do seu lado. Chao, até nunca flipaos, e para sacar iso era mellor estar calaos. No corro que dá descao, a facervos 4 porros e a tomalo colacao. A ver, tamén te digo unha cousa, o de 4 porros un colacao a mí non me parece mal plan, sinceramente, a mí non me parece mal plan. Pero bueno, como resumo a esto, como resume a este tema, bueno, non encontro o que quería poñer. Vale, vou poñer outra vez o tema, vale? Para os que chegaches agora, que o poidades escoitar, aproveito para facer unha cousiña rápida e despois volvemos. Volk, me pasa eso e damoslle e seguimos co Ernesto. ¿Con quién tendréis un beef? Con nadie. A ver, hai peña pois que non eres afín e punto. Pero andar aí con... Pero pa qué? O sea, eso é como un sálvame de luz. No, pero sí, en serio, os bifes pa mí son a perder o tempo. A derradeira lección do mestre a machete. Vides vacilar naquel bolo de pontacas, saca de lo tema cando meu grupo remata. Despois de escoitarme van vos temblar as patas. Oxo raxo lomo e descomelo con patacas, putas ratas. A mí ninguén me fode, menos 2 cachos flipaos que lamben os cus que poden. Non sodes quen de tirarlle bifo poder, é mellor ser un ninguén que un payaso do Land Rover. Joder, Hugo, non sexa rencoroso, que como non te controles isto vai ser un destrozo. Fala de grupis o baboso, que me dixeron por aí que te pasas de cariñoso, penoso.
Facedes algo penoso, 5 meses jardado para soltar ese trozo. Anda pa xa que por meterte con oso vas cantar na TVG que te partiu un gangoso. E contades ya pilipampín que por 4 duros máis cambiadela por Ramoncín. Amparados nos non che creo, non nos patrocina a tele, a xunta o xacobeo, está feo. Quedou vos frouxos intento, rebento vos o 10%. Rima rapeiro con peido que portento. Os nenos os que daba o obradoiros tiñan moito máis talento. E si faleiche non o nego, publica o que queiras chicho, tírame dun juego. Que somos chicos del maíz galegos, pero ti non erce tan gana por moito que teñas o seu ego. A montar grupos nin gente jana, nin así te cheja, sempre queres máis fama. Ten delito pavo verte neses programas, o che falta colabo colito da Panorama. Eu non compito pana, nin quero lea, pero nas augas do TEA van a fojar dúas preas. Sen idea de como se rapea, penso golpea, noquea, non creas. Tontos como vos hai a moreas más, non marean nin bota merda na arcea. Ojalá o que acadea, pero vais elevar unha chea. Menudo concerto que dá desarrea. Baixade e autotune o puto micro que creades cefalea. Voltaré decir de iluminados que a peña non é tonta. Voltedes fliparvos porque hai a xente que vos escoita. Infravaloredes eses grupos que dende abaixo loitan. Voltedes cuspire para arriba que ao final ven vos de volta. Solta, para neno a cousa está resolta, pero vacilar vos reconforta. Corta, que entrades en cólera, porque o que facedes vos xa o facía Malandrómeda. Menuda nóveda. E lavades esa boca de cipaios antes de falar de bóveda. Que xa sei que non é trendy, co que vos drogades referentes Diego, Tristán e Melendi. Kendi, de son da rúa Lanjrán, eu non vou quedar calado se tiran a meus irmáns. A familia sinte orgullo do meu clan. A túa pregúntase, que fixemos normal con Cibran? Que dirán? E para ser da miña quinta, porque fardas de fumar petas con máis de 30 pintas. Quen vos levaba quedou farto, xa non vos quere ao lado nin a quen lle dades cartos. Inventas películas ridículas, pero quen foi pejarche a mí non me solte la típica. Chéjame creando, demostrando as hostias que che dou rimando, fanche máis dano que as físicas. E falar de camerinos e de gachis machirulo tamén é facer política. Petición e crítica. Entrejade os micros, pedide perdón ás vítimas. Veña que vos fodan, facedes trap en galego, non inventache de la roda. Crense Dios, veña broda, a ver quen se lembra de vos cando se remate a moda toda. E de bots pero ti flipas, e nos tirache a nos para gañar visitas. Agora que xa non son tantas risitas, o soño americano foi a guerra vietnamita. Pom, poro pom pom, sei que fan moito pola nosa nazón, pero vai ser que non, vai ser que non. Eu non os vi nunca nunha manifestación, pero crense que son os mellores rappers dunha nova xeración, pero creo que non, vai ser que non. Ten que vir o mestre para darvos la lección. Chao, isto está finiquitao, por tócalo carallo cando estaba retirado. Nunca estivemos amparados, pero quen trata ben o resto ten a xente do seu lado. Chao, até nunca flipaos, e para sacar iso era mellor estar calaos. No corro que dades cao, a facervos 4 porros e a tomalo con la cao. A verdade, moi boas a todos os que se escuchen chegando agora. Que tal, queridos má? A verdade é que espérate, quieto. A verdade é que vale, joder, non entendía o que me estabas a pasar, Volk. Non entendía o que me estabas a pasar, Estaba vendo o asunto e non entendía o que me estabas a pasar. Claro, estaba vendo a letra, porque me pasou isto, eu estaba a ver a letra e digo, non entendo nada. Sí, no, claro, ahora vin que habían cosas no sombreado. Vale, vamos a ver eso. A verdade é que escoitando outra vez o tema, e cada vez que o escoite, primeiro, é un auténtico temazo, é innegable que é un auténtico temazo, e despois está que é golpe tras golpe. E golpe tras golpe, golpe tras golpe. O sea, este é un cabo absoluto. Hostia, que guapo esto. Mira, o título.
A derradeira elección do mestre foi unha obra pictórica de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao pintada no ano 1945 en Bos Aires. Está baseada na estampa número 6 do seu álbum Galicia Mártir. Trátase dunha homenaxe ao seu amigo intelectual Alexandre Bóveda, que foi fusilado na Caeira en Poio o 17 de agosto do 36. No cadro representa o asasinato de Bóveda a mans do fascismo. Guapo, Oxe o Raxo o Lomo, referencia ao tema Raxo o Lomo de Boyán que Costova do traballo os dous de sempre. Dios, é que non os ves, eu son tan tonto que non caigo nestas cousas. O sea, por eso eu falaba con Volk antes do directo, e dicíalle o feito de que, joder, esto precisa dun análisis como este, de ver cada mínimo detalle de como o cabrón do Hugo te pon referencias como a este, Un payaso do Land Rover. Esta estaba clara. Boyanka realizou diversas aparicións no Land Rover nos últimos anos. E de aí, de feito, do Land Rover é de onde sale o de Ortiga con Pilipampín. É onde sale esa colaboración. De que os chamaron para ali e por unha tontería. Mira a de Ramoncín. Vamos mirando ao que hai por aquí apuntadiño. Moi boas, Partox. Que tal, como estamos? Fala de grupis. En Infelice, Boyanka di que as guerrilleiras que cita son da rúa, son grupis en realidade. Ah, vale. O de 5 meses é porque na captura de pantalla do post de Instagram de Boyanka Costova vese que o tema Infelice está grabado en novembro do 22. E eu, por eso preciso estas cousas, porque eu nin me fijei deso. Que son gilipollas. Que aquí non hai... Aquí está vacío isto. Mira. Está vacío. Está vacío. Ti comentaste, claro. Sí, no, a ver, bueno, sei, está claro que algo se sabía, algo se rumoreaba, algo estaba aí, pero nunca hai nese aspecto. Gangoso. En Infelice, Cibrán chama gangoso a Hugo Guezeta. O de Ramoncín. Ay, la puta que me parió, por favor. Un pringao. Un pringao. Ya está. No hai máis que dicir. Amparados nós. Contestación ao verso de Infelice que di que son da rúa están amparados polo circuito musical galego por seguir a ideoloxía do Che Guevara. Rima rapeiro con peido. Contestación a un verso de Infelice de Boyanka. Chicho, Aka Ortiga, membro de Boyanka Costova. Esto é preciso, cuidado, o de Chicho, Aka Ortiga xa non de agora, pero é algo preciso de aclarar porque hai xente que non sei por que, pero isto fai tempo, que pensa que Chicho e Ortiga son dúas persoas distintas. E unha cousa que a min bola má cabeza, de cando eu falo digo Chicho e a xente... Quen é Chicho? Eu? Tu puta madre. O sea, penso un pouquiño. A ver, é complicado. Ao principio é complicado. É complicado. Xa, Puskis, pero ti polo menos comes kebab. Entón, ti non sabías isto, pero comes kebab. A túa intelixencia está de sobra demostrada con eso. O sea, non precisas saber este dato. E hoxe almorcei o que sobrou de onte. E por algo, Puskis, ti eres o máis inteligente que hai ahora mismo no chat. Que somos, chicos del Med galegos? Bueno. 20 meses, a 3 cervezas por mes, vaya borracheira imos papar, Dani.
Gracias, Fernando, esos 20 mesazos, 8 meses xa seguidos, moitísimas gracias, 60 birras, vale, espera un momento, Fernando. Vale, tes unha mensaxe aí, Fer, no WhatsApp. Tes unha mensaxe no WhatsApp. Moitísimas gracias por esa renovación, Xente, somos pouquiños ahora nesta última época da canle, somos pouquiños, pero quen poida aí unha suscripción sempre se agradece. Porque o alcohol non se paga solo. E veñen por diante, espera, que isto é unha petición que hai que poñer en grande. Xente, veñen por diante moitos concertos e festivales. Moitos. O alcohol non se paga solo. Son unha persona que non chego nin a meleurista. Axudádeme a pagar os meus vicios. Suscribidevos na canle. Facede donacións en Paypal. Facedeme un bizum. Axudade a que o meu riñón se vaya jodendo cada vez máis ata que morra por cirrosis. Axudádeme, por favor. Gracias. Tens que facer os directos máis tarde. Xa o dixen unha vez. Gus, que va, non fago directos máis tarde. A miña hora é esta. A miña hora é esta. Claro, cantos máis subs, antes morro. O sea, é todo beneficio. É rápido. O sea, axudade a que xente como a Puskis, como Fernando, que levan meses aquí dando suscripcións, deixen de facelo. Gastade vos para beneficiar a outra xente, por favor. É todo beneficioso. Así vai este país, todos, preferides beber vos cervexa e facer outras cousas en vez de estar axudando os demais. Vas ao Resu, no? Bueno, como moito un día solo. Pero para o Resu non teño abono. Non teño abono para o Resu. Vaiseme moito de presupuesto o Resu. Ahora mismo, como está ahora de coste tal. Pero bueno. Vale, esta frase de que somos chicos del medio galegos, pero ti non este tan gana por moito que teñas o seu ego. Nunha entrevista, Boyanga Costova comentaban algo que non lles agradaba da parte da música en galego. Eran os grupos que imitaban, entre outros, a los Chicos del Maíz. Estes tiveron beef no 2015. Amigo, non sabía isto. Con Z Tangana, que se pode ver nos temas Nada 2015 e Los Chicos de Madrid 2016, de Tangana e Los Pollos Hermanos 2016 de Los Chicos del Maíz. Amigo, vale. A montar grupos, isto que xa dixen eu, a montar grupos ninguén che gana, Chicho ten e tivo varios grupos como Esteban Emanuel, Boyanga Costova, Los Rastradores, Ortiga e Pilipampín, entre outros. Aquí hai isto non é de todo certo, pero bueno, vamos a dalo por válido. Colaborador habitual en Land Rover e xefe cantante da Orquesta Panorama, condenado por fraude fiscal. Pero o Lito que está condenado non é o Lito da Panorama. O Lito que está condenado é outro Lito. Se non me equivoco, O Lito condenado, se non me equivoco, é outro. Espérate. Diría que sí, É o seu xefe. Diría que Este de aquí. Este tipiño Volk. Que tal, Guido Flauta? Como estamos? Sí, é outro. Dera lugar a confusión. Lémbrome de feito que cando os fora a noticia esta salira, o sea, fora lémbrome desa época de que a xente decía que non se podía ir aos concertos da Panorama porque Lito era un defraudador e tal, cando
en teoría, Lito tamén era unha víctima. O que pasa é que sempre se asociaba o nome de Lito a Lito solo. Pero sí, era Ángel Martínez Pérez. Sí. Aí tampouco... Lito ten moitas cousas que se lle poden dicir. Lito ten moitas cousas que se poden dicir. Pero tampouco metamos aí o pobre que xa bastante ten co que ten. Vale, xa bastante ten co que ten. Non dixen nada, pero digo todo. O Galo. Tema icónico de Pirín Pampín, do cal Ortega fixo un remix no 2023. Vale, o de Malandrómeda. Malandrómeda, igual a Lito ainda non o pillaron. Non, a ver, non creo que teña moitas cosas tampouco. Non creo que teña moito... non creo que teña moito problema. Saltaches Tea. Ah, sí, perdón. Gracias, Pusquis. Tea, río da provincia de Pontevedra, que é afluente do Miño. Que é onde van a afogar Boianga Costova. Bueno, eu creo que non chegan vivos ali, pero bueno. Malandrómeda, grupo pioneiro do hip hop fusionado con electrónica e sons do que hoxe en día se coñecen como trap. Bóveda e Boianga Costova e Felice din que entrarán en cólera no próximo bolo que alguén lles fale de Alexandre Bóveda. Pusquis, Volk, acabasme de decepcionar, Aquí con Diego Tristán esperábame outra cousa. Diego Tristán referencia ao tema de Boianga Costova titulado Diego Tristán en tributo ao icónico ex xogador do Deportivo da Coruña. Esperábame algunha información máis. Esperaba algo máis, Cibran acá Saibran Gigi, membro de Boianga Costova. Ah, claro, cierto. Camerinos. En 2019, no mes de xullo, Boianga Costova publicou Camerino. Pedide perdón ás vítimas, frase típica empregada a modo de reivindicación pola defensa das vítimas. O dos bots, que xa dixemos, de que acusaban a Son da Rúa de pagar bots rusos para aumentar visitas. Pregunta. Os 3.500 visualizacións de Hugo son reais? Son bots rusos? É Hugo entrando e salindo desde 50.000 ordenadores espallados por toda a xeografía galega? Son Chicho e Cibran que están facéndose dano a eles mismos mentras escoitan unha outra vez o tema para facer contestación? Estamos vivindo unha simulación? Todo isto real? Quen sabe? E o de quen os levaba que marchou, eu non entendo esa referencia. Eso xa o que comentei cando escoitamos por primeira vez. Eles agora, bueno, Boianca como Boianca, están dentro de Ernie Records. Non sei con quen estaban antes. E que de feito Ortiga leva tempo con Ernie. Bueno, Ortiga leva tempo en solitario dentro de Ernie. Xa un aniño ou así. Pero non o sei. Esa non o sei. Esa é unha para estar metida dentro da industria. Eso é de estar metido dentro da industria para saber. Pero non o sei. O soño americano foi a guerra vietnamita, analoxía que fai ver que Boianga Costova segue máis a filosofía do soño americano na mente Son da Rúa e a resistencia en Vietnam. Está guapa esta, Esta analoxía está moi curiosa, Está moi curiosa, verdad? Nunca estivemos amparados. Contestación de novo ao verso de Infelice que di que Son da Rúa están amparados polo circuito musical galego. A facervos 4 porros e a tomalo o Colacao. Un dos temas máis coñecidos de Boianca é o Colacao. Volk.
guapo isto, está moi guapo, é moi bo. E é moi preciso isto, é moi preciso, a verdad. É moi preciso. Mira, aí, dadelle aí unha visita porque está curioso. Porque, joder, ao final hai cousas que eu non me din conta e que é o que falábamos antes. Isto porque che din que para Boyanca. Que isto a ti de repente sacache este tema así e moita xente, pois, o que sei, sabes, non se dá conta de que é. Non, coño, faltan moitísimas. Por exemplo, co de por que fardas de fumar petas con máis de 30, pódense facer anotacións sobre eso, seguramente. Co de autotune pódense facer... É que pódense facer anotacións con cada frase. Pódense facer anotacións con cada unha frase. A verdade. É que creo que con todo. Con todo se pode facer. Porque todos ten xeito. Sí, no, é que creo que non se pode recortar nada. Creo que... De feito, unha cousa que a min sorprendeme moitísimo a duración, A min a duración do tema sorprendeume moito, porque, joder, son 4 minutos 51, xente? 4 minutos 51 segundos de tema. Casi 5 minutazos. Vamos a redondear. Que dice pronto, Dice ben pronto, Dice ben pronto. Vamos a darle un me gusta. A ver comentarios. Menudo hostia musical. É para sacar iso de mellor estar calaos. Os seus pés mestres, xustiza poética, descansa en paz Boyanca. Miña nai, mira, unha persona con criterio, Di aquí esta GV, persona con moito criterio, di: miña nai, Steven sen pestanexar de principio a fin. Ademais de que o tema é durísimo, os detalles e as transicións son xeniais. Encántache máis no que estás contando. Brillante. Moi ben esta GV, Fala ben falado. Todos os respetos tamén dentro do galego. Espectacular, enorme. Es que os comentarios, cuidado, Os comentarios están moi... Nada, todo na mesma liña. Está moi guapo isto, está moi guapo. Pois agora esperar. Agora disfrutar o tema, esperar a escoitalo en directo nalgúna actuación futura de Hugo. E non o sei como veredes vos. Vos pensades que Boyanca vai a contestar? Vos pensades que Boyanca nun futuro contestarán a isto? Hugo vai a seguir a súa carreira en solitario. Sí. Hugo vai a seguir a súa carreira. Vai a sacar cousas. Bueno, xa o puxo el. Xa puxo el que vai sacar cousas. Que de feito tiña pensado sacar cousas despois do verán e adiantouse con isto. E eu creo o mismo que ti, Volk. Creo o mismo que ti, Volk. Que agora mismo non van a sacar nada. Eu espero algo que sí, No, a ver, si sacan algo, eles teñen que ser moi listos, Ten que ser algo con certa elaboración. A ver, digos unha cousa, non sei cando está previsto sacar o disco de Boyanca. Supoño... moi boas, Ferellos, que tal, como estamos? Supoño que despois do verán. Non vos extrañe que nesas datas, cando se vai a sacar o disco de Boyanca, saquen algo. Mellor ou peor, saquen algo. Non vos extrañe, porque ao final vai a servir para falar do disco. E xa sabemos como vai isto. Mellor ou peor, que falen de ti, que se ensina a túa música, que se ensina as túas cousas, e xa, polo menos, pois mira, despois, que sexa o que teña que ser.